E xente, mirade, onde estou? Mirade. Acabo de vir aquí solamente mirando a ver se había minchas e algunha lapa que valera para algo, pero bueno, ao final acabei atopando con esta piña de percebiños que tampouco é que valan para moito, pero a mellor, por exemplo, unha tapa dalle, pero non as vamos usar para unha tapa ni nada. O que vou é facer así e vou nos volver a deixar abaixo aquí nas pedras. Ei xente, mirade outra vez, seguimos por aquí. Vamos a intentar coller percebes a nosa maneira. Ei, cuidado que van a hoja. Vale, ao rollo. Mirade cantos hai por aquí. Hai un lotazo deles, Mirade, mirade. Pois nada, metemos a man. Aí está. Bueno, oye, non está mal, Hala. Para que vexades. Así se coñen os percebes.